Bo día. Grazas por a organización da actividade. Eu chamo-me Isidro, traballo no Departamento de Microbioloxía como investigador traballo na Facultade de Veterinaria actualmente estou traballando no contexto dun proxecto que é este que aparece aquí no cal a investigadora principal é Azucena Mora, que está por aquí presente xunto con unha profesora da Universidade tamén de Santiago que se chama Ana Otero. O que pretendemos é buscar alternativas frente á resistencia a antibióticos, non? Entón, vou a falar un pouco sobre a resistencia a antibióticos. Que é a resistencia? Pois a resistencia a antibióticos é un mecanismo natural, adaptativo que teñen as bacterias para crecer nun ambiente con alta concentración de antibióticos. Partindo dunha perspectiva histórica, pois na antigüidade había grandes pandemias, moitas veces producidas por axentes bacterianos que mermaban a población dunha forma notable, non? O caso, por exemplo, da peste negra. Isto foi así hasta 1928, cando Alexander Fleming descubriu a penicilina, non? A partir de aí, pois, prodúxose un aumento da esperanza de vida, unha reducción da mortalidade infantil, ata chegar ao que se chama a época dourada dos antibióticos, que é entre os anos 40 e 70. Entón, aí descubríronse a maioría das familias de antibióticos que actualmente estamos utilizando. A cuestión é que nos últimos 30 anos solamente se descubreu unha nova familia de antibióticos. Polo tanto, temos certa escasez deste tipo de fármacos. Claro, o uso abusivo e mal uso moitas veces destes antibióticos produxo a chegada do que se chaman as superbacterias, que son bacterias que moitas veces son resistentes á gran maioría de familias de antibióticos coas que contamos. Entonces, as alternativas terapéuticas frente a estas bacterias pois vense reducidas. E aquí é importante tamén a cuestión dos animais, xa que a CDC determina que unha de cada 5 infeccións está producida por unha bacteria que ben procede dos animais ou ben de alimentos. A situación actual non é moi boa, debido a que certos informes determinan que a mortalidade actualmente pois é bastante elevada. Non solamente a mortalidade, senón os custos en diñeiro que producen estas infeccións, xa que o ingreso hospitalario ou unha UCI por parte dun individuo que estea colonizado con unha infección sistémica por parte destas bacterias, pois o custo é moi elevado, non? Certos informes tamén din que a situación pois non é boa e non está habendo mellora, non? Actualmente. Este último gráfico é sacado dun informe de outubro deste ano. En canto ás perspectivas futuras, pois tamén hai previsión de que no ano 2050 é posible que máis de 10 millóns de persoas morran cada ano de enfermedades que antes eran facilmente curables. Despois desta introducción un pouco tamén hai cousas boas, o sea que tamén vamos agora a buscar un pouco a parte positiva, non? Estánse realizando actuacións a distintos niveles para intentar revertir isto. Entonces, determinadas organizacións, como pode ser a Organización Mundial da Saúde, é consciente de que este é un dos maiores problemas que hai na actualidade, pero está levando a cabo pois accións para frear isto. Aquí ainda fai pouco que foi a semana para uso prudente de antibióticos e tamén a Axencia Europea do Medicamento está sacando legislación para reservar os antibióticos de última línea, é dicir, os antibióticos de última línea son aqueles antibióticos que moitas veces se utilizan no hospital como xa a última alternativa terapéutica para tratar unha infección. Pois eses antibióticos estánse reservando, non se están utilizando, por exemplo, en animais,
para que telos aí como unha bala na recámara para tratar ese tipo de infeccións por superbacterias, non? E tamén en España se están levando a cabo certas accións que están para a reducción voluntaria no uso de antibióticos, tanto en medicina comunitaria, humana, como en medicina animal, que están sendo pois moi efectivas e que están dando resultados pois moi bons. Sobre todo este dato de aquí, da reducción de nun 95% dun antibiótico destos de última línea, que se chama colistina, que son datos pois moi esperanzadores, non? Entonces, todas estas institucións están de acordo de que este problema hai que abordarlo desde unha perspectiva One Health, que chaman, de unha saúde. Entonces, que quere dicir isto? Quere dicir que hai que formar equipos multidisciplinares no cal estén implicados tanto xente da medicina humana, medicina veterinaria, no medio ambiente, porque para solucionar este problema. Por qué? Porque estas bacterias circulan a través de estos nichos, entonces para abordar este problema hai que abordarlo desde esa perspectiva. Entonces, que facemos os investigadores para intentar frenar este problema? Pois unha das cousas que facemos é xerar coñecemento, transmitir este coñecemento á comunidade científica. Dentro do grupo de traballo no contexto do proxecto de investigación do que vos comentei antes, pois vimos publicando este último ano varios traballos, sobre todo relacionados coa vigilancia epidemiolóxica de clóns emerxentes relacionados coa resistencia a antibióticos, sempre cunha perspectiva One Health, que falamos antes, e tamén relacionados con traballos máis de sanidade animal para o desarrollo de vacunas, é dicir, traballos con maior aplicabilidade cara a empresa, etc. E tamén incluso temos moito contacto coa medicina humana, como dixemos antes, que é moi importante neste último traballo de cepas resistentes en relación ao COVID. Un terceiro pilar que tamén é moi importante, que moitas veces olvidamos, pero que temos que profundizar nel, é a cuestión da divulgación. Aquí consideramos que o cine é unha ferramenta moi interesante, tanto dentro do punto de vista pedagóxico como divulgativo, para transmitir estes coñecementos e para concienciar a sociedade, non? Entonces, sí que dentro do cine se moitas veces aparece reflexado por certas enfermedades pois psiquiátricas, neurolóxicas, etc., pero dando unha visión sí que hai moitísimos filmes que tocan a cuestión das enfermedades infecciosas e distintos tipos de enfermedades, como aparecen aquí reflexadas, ¿no? Entonces, entender o contexto sociocultural, o contexto histórico no cal se desarrolla unha enfermedade é moi importante de cara a entender a epidemioloxía e a etioloxía da enfermedade en cuestión. Entonces, por eso é unha ferramenta moi útil a utilizar por parte dos docentes, etc., ¿no? Quería propoñervos unha tarefa, entonces, que é a de a visualización destas tres filmes que están dentro do contexto das enfermedades infecciosas, pero xa relacionadas coa resistencia a antibióticos, ¿no? Este filme de aquí é un de ciencia ficción que se centra máis na cuestión do método científico para buscar a causa dunha enfermedade extraña que aparece, non? Estes dous están centrados máis na era preantibiótica, previa ao descubrimento dos antibióticos. Este é un biopic, unha biografía dun investigador, Ehrlich, que foi premio Nobel e que descubreu o primeiro tratamento para tratar a sífile, non? Entonces, fixen un hashtag no Twitter que se chama antibióticos de cine. Entonces propoño, se queredes entrar aí despois de ver os filmes e generar un debate en torno a estes filmes e aí pois, expoñer o que vos pareceu e todo o demais. Antibióticos de cine, vale? Pois nada máis, simplemente dicirvos que vos tamén podedes axudar na loita contra a resistencia aos antibióticos, pois seguindo as pautas de tratamento e non deixando a medias os tratamentos antibióticos, non tomando antibióticos para o resfriado,
non acumulando e tirando antibióticos ao lixo, porque esas moléculas poden pasar ao medio ambiente e xerar problemas de resistencia, e tamén, sobre todo, divulgando isto que estuvemos falando aquí cara á sociedade para concienciala, non? Bueno, teño este símbolo que teño aquí na solapa, este de aquí, que se creou fai pouco para a concienciación sobre o uso responsable dos antibióticos, que está disponible na rede e que o podedes baixar tamén e poñer. Bueno, moitas grazas.